deixa chover, xorballa deixa orballar, que o ben sei das abrijadas onde me ir a abrigar. Se queres que saia a lúa, fecha os ollos, meu amore, que mentre los tes abertos a lúa pensa que el sol. Asumimos a sustentabilidade e a racionalidade como principios nos que asentar a creación deste recurso básico para a humanidade. Os gobernos deben garantir o suministro e a calidad da auga para o consumo e o uso responsable a toda a población, con independencia de civiles rurales ou renales urbanas, ou grado de comercialización e comportamiento. Tamén deben garantir os gobernos auga suficiente e de calidade para os animais e para a agricultura galega como actividade de produción e de alimentos para a población. De dar permiso de obras cando se acometa a empresas Augas de Galicia. A Directiva 2060 da Unión Europea dice textualmente ao inicio: auga non é un ben comercial como os demais, senón un patrimonio que hai que proteger, defender e tratar como tal. Por lo que a lei Augas de Galicia é contrario ao espírito desta directiva ao nomear como administración única en materia de aguas a unha empresa de dereito privado que funciona segundo as leis do libre comercio. A máis, esta directiva comunitaria obriga a proteger as aguas pero non a establecer un canon por uso delas. A semana, Nacións Unidas aprobou o 28 de julio de 2010 o proxecto de resolución 64L.63 na que declara o dereito á auga potable e ao saneamento como un dos dereitos humanos esenciais para o pleno goce da vida e de todos os derechos. de aguas de Galicia. 2. Que todas las aguas de Galicia sean consideradas a la legislación un derecho fundamental para a vida das persoas, os animais e as plantas. Un ben universal, social, de propiedade de decisión pública e participativa. 3. Que os gobernos e as institucións asuman a súa responsabilidade como factor contaminante e como planificador e transmisor de hábitos de vida e consumo pouco respetuosos co medio ambiente, e que establezan medidas correctoras, a construcción de grandes infraestructuras, a acumulación de población de cidades, a traslados masivos de grandes áreas urbanas, a promoción de industrias contaminantes, a los incentivos Se chove deixa chover,
Sorballa deixa orballaré que o ben sentas orzas Eu quero que hoxe dice por aquí a vos, como antes enseñou por os compañeros e compañeras das outras organizacións desta plataforma que me precederon, quero que sepa, señor Feijóo, como máximo representante deste goberno, que hoxe non te falo só como secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego. Hoxe falo tamén como nai, como tantas nais e pais, avós e avós, de un fillo e filla que non se merece e lle deixemos hipotecado o seu dereito á vida, o seu futuro, por unha lei que significa pagar por deber. en la línea, las estrellas